primeiro lugar, dende o grupo de Javier Montenegro e no CICUS, na Universidade de Santiago de Compostela, gustaríame agradecer a Jorge Mira, o Concello e a Deputación por la organización destas aulas científicas formativas e por darnos a oportunidade de participar nelas. Hoxe imos falar un pouco de química, que é unha ciencia que normalmente conta con un poquiño de mala fama na sociedade, xa que a xente asocia con contaminación, toxicidade ou coa tendencia a crer que o sintético é peor que o natural. Todo o mundo coñece a frase de "isto ten moita química", como se fose algo negativo. Sen embargo, hoxe imos ver como a química e nós, os químicos, podemos ter un papel fundamental á hora de combater millóns de diferentes problemas que se presentan na sociedade en diversos campos como a da medicina, máis concretamente na loita contra a COVID-19. Normalmente, cando pensamos en levar a cabo procesos complexos, vennos á mente exemplos de robots e drones de última xeración como as máquinas de tecnoloxía punta. Algúns exemplos destes podense ver na pantalla. Sen embargo, moitas veces esquecemos que as máquinas máis complexas que existen no mundo somos os seres vivos, xa que no noso interior están ocorrendo millóns de procesos químicos e físicos interconectados entre sí á vez cada segundo. Polo tanto, somos unha megafactoría que está composta por billóns de compartimentos moi pequenos que son as células. As células son os compoñentes básicos dos seres vivos. O corpo humano está formado por millóns delas. Dentro da célula atópase o noso material xenético, que é o que aporta a información para a produción de proteínas, que son as que conforman os nosos osos, os músculos e o sangue, o que a súa vez apoia funcións como a digestión, a produción de enerxía e a reprodución. Dentro dunha célula, o material xenético está contido dentro dun ou máis cromosomas, cada un formado por unha única molécula de ADN ou ácido desoxirribonucleico, que é unha molécula enormemente larga e superenrolada que contén moitos xenes. Polo tanto, o descubrimento do ADN, a súa función e estructura foi determinante para o desenvolvemento da biotecnoloxía moderna. O ADN identificouse por primeira vez na segunda metade do século XIX, pero non foi até 1953 cando Watson e Crick propuxeron unha estrutura tridimensional para a estrutura do ADN. En 1962 recibiron o Premio Nobel de Medicina por este descubrimento. O modelo que propuxeron consistía en dúas cadeas helicoidais de ADN enroladas ao redor do mesmo eixo formando unha dobre hélice. Estas dúas cadeas mantéñense unidas por uns enlaces de hidróxeno entre bases das cadeas opostas, adenina con timina e citosina con guanina. O ADN dentro da célula ten numerosas funcións. Unha é o almacenamento de información do material xenético que serve como manual de instruccións para crecer, desenvolvernos e reproducirnos. Outra é a replicación ou a autoduplicación, que é o proceso no que o ADN forma copias de si mesmo, transmitindo a información xenética dunha célula ás células fillas e así de xeración en xeración. Por último, está a codificación das proteínas, que inclúe o proceso de transcripción, que é o proceso no que o ADN convírtese en ARN ou ácido ribonucleico mesanxeiro. Por outro lado está a traducción, no que a célula lee a información deste ARN mensaxeiro para a produción de proteínas. É moi importante que lembremos ben este concepto de ARN mensaxeiro e a súa función, xa que vai ser o protagonista ao longo desta presentación. É que os xenes fannos como somos, determinan se somos altos ou baixos,
se temos o pelo loiro ou moreno, liso ou rizado, ou se temos os ollos castaños e azuis, ou azuis. Pero, que pasa se un xen é defectuoso dende o nacemento ou muta durante a vida adulta? Calquera destas variacións podería interromper a maneira na que se sintetizan as proteínas, dando lugar a enfermidades ou problemas de saúde. Algúns exemplos destas enfermidades son a anemia falciforme, que é a deformación dos glóbulos vermellos. Outra é a hemofilia, que é unha enfermidade na que o sangue non se coagula normalmente. A distrofia muscular de Duchenne, que é a debilitación dos músculos progresiva. Ou a máis coñecida por todos, o cancro. Os científicos estiveron buscando maneiras de poder sustituir ou introducir novos xenes que axuden a combater este tipo de enfermidades, o que se coñece como terapia xenética. Ademais de terapia xenética, na que os xenes modifican o noso xenoma, existe outro tipo de terapia, a terapia con ácidos nucleicos, na que non se introduces material xenético novo ás células sen modificar o noso xenoma. A terapia xenética os científicos poden levar a cabo mediante un ou varios procesos. Unha é a sustitución de xenes por xenes novos, a sustitución de xenes que estén ocasionando un problema de saúde por un xen novo. Outra é a agregación de xenes que axuden ao noso corpo a combater unha enfermidade. Outra función é a desactivación de xenes que estén ocasionando algún problema de saúde. Sen embargo, este material xenético, tanto o ADN ou o ARN mensaxeiro, o protagonista de hoxe, non teñen a capacidade de entrar na célula por sí mesmos, xa que a membrana celular constitúe unha barreira moi efectiva á hora de interactuar con este material xenético, xa que estas moléculas son altamente hidrofílicas e están cargadas negativamente, propiedades que restrinxen a súa unión coa membrana celular. Polo tanto, os científicos necesitan unha maneira efectiva de transportar este material xenético ao interior celular para que este desenvolva a súa función. Pero como o fan? Dende hai décadas, os científicos estiveron traballando en maneiras de encapsular e protexer este material xenético para a entrega eficiente ao interior celular. Para elo, estiveron desenvolvendo diferentes vehículos ou vectores. Un deles son os vehículos virais ou virus. Os virus teñen a capacidade de insertar o seu material xenético ao interior celular por sí mesmos. Polo tanto, os científicos aproveitaron esta capacidade innata que teñen os virus de introducir o material xenético da célula para encapsular material xenético terapéutico. Sen embargo, antes de que un virus poida ser utilizado para internalizar este material xenético terapéutico, é necesario modificalo. Sin embargo, moitas veces estas modificacións constitúen procesos moi complexos con unhas normas de bioseguridade moi especiais. Ademais, estes virus, traballar con virus é algo moi perigoso e pode, ademais, ocasionar reaccións inmunolóxicas moi complexas dentro dos individuos. Polo tanto, os científicos estiveron a desenvolver novas metodoloxías que eviten o uso destes virus e pensaron que sería boa idea utilizar moléculas totalmente químicas sintetizadas nun laboratorio. Exemplos destes vehículos, se denominan agora vehículos non virais, serían lípidos, que son moléculas semellantes ás grasas, ou polímeros cargados positivamente. Ambos os dous son capaces de interaccionar co material xenético mediante interaccións electrostáticas, xa que o ARN e o ADN están cargados negativamente. Unha vez interaccionan con este ARN mensaxeiro,
son capaces de internalizalo no interior celular e para máis tarde liberar o ARN mensaxeiro ao interior da célula. O desenvolvemento destes novos vehículos, agora que xa sabemos un pouco como funciona a terapia xenética ou a terapia con ácidos nucleicos, imos ver como está tendo un papel moi importante na loita contra a COVID-19. A finais do 2019, un novo tipo de coronavirus, o SARS-CoV-2, comezou a infectar a persoas en todo o mundo, derivando na enfermidade que todos coñecemos como a COVID-19. A maneira que ten este virus de contaxiarnos é a través da súa proteína S ou espícula, que é a proteína que se une ás nosas células. Polo tanto, o virus utiliza esta proteína S ou espicular para unirse aos receptores das nosas células para transferirnos o seu ARN ou material xenético. A célula, polo tanto, comeza a facer réplicas deste ARN mensaxeiro e comeza a replicar o virus. Un virus pode ocasionar ata 100.000 réplicas de sí mesmo, que poden sair ao exterior e continuar contaxiando a outras persoas. Polo tanto, a fácil forma de propagación que ten este virus fixo que se convertira pronto nunha pandemia a nivel mundial. Polo tanto, o desenvolvemento de novas vacinas foi totalmente necesario nun tempo récord. Normalmente, as vacinas máis utilizadas até o momento son as vacinas como para combater outros virus, como o virus da gripe. O que se coñece como vacinas convencionais consiste en utilizar virus atenuados ou mortos para internalizar o ARN terapéutico. Estes virus son capaces de encapsular o ARN mensaxeiro e internalizar na célula para crear anticorpos protectores ensinan ao noso corpo a combater o virus formando anticorpos protectores. Sen embargo, traballar co virus é unha etapa moi complexa. En lugar de utilizar virus enteiros, pensouse que sería boa idea utilizar un pequeno fragmento do virus para ensinar ao noso corpo a combater o virus cando estemos expostos a él no futuro. Estes pequenos fragmentos que o noso corpo recoñece como algo extraño, coñécese co nome de antíxeno. Os anticorpos únense a eles e neutralízaos. No caso do SARS-CoV-2, identificouse como antíxeno a proteína S ou espicular, que é a maneira que ten o virus para infectarnos. Pero, polo tanto, pensouse que sería boa idea poder inxectar esta proteína S aos humanos, pero nun intento de simplificar aínda máis este proceso, pensouse que sería boa idea que o noso corpo poidese sintetizar a proteína por nós. Pero isto como se fai? Pois recurrindo de novo ás metodoloxías de terapia de ácidos nucleicos que vimos anteriormente. A maneira que ten o noso corpo de sintetizar as proteínas é a través de material xenético, en concreto do xa célebre ARN mensaxeiro, do que tanto oímos falar últimamente no telexornal. As vacinas de Pfizer, BioNTech e Moderna utilizan esta tecnoloxía de ARN mensaxeiro. Foron as primeiras vacunas aprobadas contra a COVID-19. As nosas células utilizan a información do ARN mensaxeiro para a produción de proteínas. Polo tanto, pensouse en utilizar o ARN mensaxeiro para que as células aprendan a sintetizar a proteína S do coronavirus e así ensinar ao noso corpo a sintetizar anticorpos contra o coronavirus cando estemos expostos a él no futuro. Sen embargo, esta molécula de ARN mensaxeiro é moi frágil e descompónse facilmente. Polo tanto, é necesario protexela para que chegue de maneira eficiente ao interior das nosas células.
É aquí onde a química volve ter un papel moi importante. Os científicos estiveron a desenvolver unha especie de burbullas protectoras chamadas nanopartículas lipídicas capaces de encapsular o ARN mensaxeiro ao seu interior e axudar a que este chegue ás células para a posterior liberación e sintetizar a proteína S ou espicular. Esta proteína S é inofensiva, pero o corpo a recoñece como algo extraño, algo non propio do organismo. Polo tanto, comeza a sintetizar anticorpos contra a espícula. Unha vantaxe das vacinas de ARN mensaxeiro é que este ARN non interactúa con o noso ADN nin o modifica. Ademais, a célula é capaz de desfacerse del e de descompoñelo unha vez termina a súa función. Polo tanto, non debemos ter medo a hora de recibir este tipo de vacinas, xa que non nos imos a converter nuns organismos transxénicos. Sen embargo, estas nanopartículas lipídicas entran na célula en forma de pequenos sacos chamados endosomas, dos que é necesario que escape para que o ARN mensaxeiro poda facer a súa función. É aquí onde, novamente, os químicos temos un papel moi importante, xa que a composición destas nanopartículas lipídicas é de vital importancia. As nanopartículas lipídicas normalmente están compostas por lípidos que teñen diferentes funcións. Están os lípidos ionizables, que son os encargados de encapsular e máis tarde liberar o ARN mensaxeiro ao interior celular, xa que, dependendo da acidez do medio no que se atopan, poden romper os endosomas e liberar o ARN. Os lípidos auxiliares, que, como ben indica o nome, son lípidos que axudan a unión das nanopartículas coa célula. Está tamén o colesterol, que serve de recheo para os ocos que quedan entre os lípidos. Por último, tamén se utilizan lípidos biocompatibles, que son lípidos que teñen moi baixa toxicidade e un tempo de vida media de circulación moi prolongado. Dende o grupo de investigación de Javier Montenegro no CICUS estivemos desenvolvendo unha nova metodoloxía que ten como obxectivo aproveitar a todas as vantaxes do ARN mensaxeiro, pero utilizando unha nova tecnoloxía de vehículos capaces de protexer, encapsular e entregar de maneira eficiente o material xenético ao interior celular. A nosa metodoloxía abre un novo campo, un novo obxectivo no campo dos vectores non virais, xa que utilizamos moléculas parecidas ás proteínas, son pequenas proteínas chamadas péptidos. Estos péptidos están formados por aminoácidos catiónicos, é dicir, que están cargados positivamente, e aminoácidos hidrofóbicos. Ademais, na súa estrutura introducimos uns grupos reactivos para a unión de cadeas lipídicas sinxelas que favorecen a unión coa membrana celular. Esta metodoloxía ofrece un gran abanico de posibilidades, xa que podemos sintetizar decenas de péptidos e combinalos con diferentes colas lipídicas, creando así unha biblioteca peptídica con centos de compostos. Esta metodoloxía permitiunos identificar que moléculas son as máis efectivas á hora de encapsular e entregar de maneira eficiente o ARN mensaxeiro ao interior celular. Ademais desta sinxela preparación, outra vantaxe que dá a nosa metodoloxía é que estas nanopartículas poden desensamblarse no interior celular liberando o ARN mensaxeiro no interior para que este desenvolva a súa función, que é a produción dos antíxenos. Esta reacción, a reacción entre o péptido e as colas lipídicas,
é reversible, é dicir, ambos compoñentes poden volver a desensamblarse axudando a que o ARN mensaxeiro chegue ao seu sitio de acción. Para rematar, a terapia xenética e o uso de ácidos nucleicos supuxo unha revolución na forma de tratar enfermidades infecciosas e xenéticas, xa que supón unha solución para previr e tratar enfermidades para as que até o momento só existen tratamentos para paliar os seus síntomas. No caso das vacinas de ARN mensaxeiro, supón un avance e unha adaptación e o avance da ciencia que non só axudan coa loita contra a COVID-19, senón que tamén poden servir como tratamento para outras enfermidades como o cancro. Atopámonos, pois, nun punto de inflexión sen precedentes e ante un punto de inflexión no que nos campos da biotecnoloxía e da medicina. En conclusión, temos que ter moi claro que as vacinas de ARN mensaxeiro viñeron para quedarse. Xa para rematar, gustaríame comentar que o grupo de investigación no que traballo, o grupo de Javier Montenegro, no CICUS, na Universidade de Santiago, conta con un grupo multidisciplinar no que se poden atopar dende químicos ata biólogos, pasando por farmacéuticos e biotecnólogos. Só deste xeito colaborativo é posible progresar en este tipo de proxectos de alto impacto. Moitas grazas.